Actualidade semanal en 140 segundos. Sanidade. As dúas razóns polas que os profesionais nos propuxeron suspender as intervencións de parto nada máis en Verín foron por cuestións técnicas e sanitarias. Señorías, cando un bebé nace, ese bebé é un paciente dun pediatra, non dun xinecólogo. Ademais, cuestionou a utilización partidista deste tema por parte da oposición. É algo inaudito, señorías, estar xogando coa vida, coa seguridade dos bebés que nacen en Verín me parece lamentable. Actualidade. Non é posible avanzar na coordinación do Estado autonómico se o Goberno central é o primeiro incumplidor e o responsable de que todo o Estado autonómico incumpla as reglas de déficit público para o ano 2019. Feijóo avanzou a extensión dos beneficios da tarxeta Benvida, destacando a súa prórroga ata os 4 anos para as familias especialmente vulnerables. Estamos intentando poñer a disposición todos os recursos de conciliación e, sobre todo, todos os recursos para que ter un fillo non sexa un problema económico. A partir do 1 de xaneiro, os menores de 21 anos poderán viaxar gratis no transporte público grazas á ampliación da tarxeta Xente Nova. De forma progresiva, iremos superando o círculo das áreas de transporte metropolitano para ser de aplicación en calquer pobo e en calquera cidade de Galicia. Por último, para seguir contando coas tarifas das máis baixas de España, renóvanse as bonificacións das peaxes das autoestradas da Coruña Carballo e do Valmiñor. Esta iniciativa susténtase tamén na coherencia coas demandas trasladadas a Fomento en relación coa flexibilización de peaxes na AP9.